Bueno, a mí tocoume un pouco moderar isto que a salida, porque realmente entre o viña que tiña que traballar, pero xa ves como traballa, a xente da cultura tamén traballa neste lado, pero eu tiña que traballar, entón non podo moderar, entón toca xa ti, bueno. Pero foi curioso isto de montar unha mesa un pouco de proxectos, de cosas que están funcionando, e de exemplos e de referencias. É un pouco, pois aquí este é un exemplo do que se está facendo en Vilarcea, que moitas veces non creemos que se fan grandes cosas, pero sí que son proxectos que nos poñen no mundo, non? Traemos tamén unha experiencia un pouco de fora que é un pouco nosa, porque creo que como unha experiencia como Culturgal, onde todo o tecido cultural do país, toda a xente está facendo cultura de alguna maneira ou outra, pois está presente aí, é interesante. Invitamos a Sergio Lago, seu director, desde o ano pasado, non? O sea, a segunda edición. Un pouco tamén para que nos dé a súa visión importante que a veces que proxectos como estos que son da cultura, que somos capaces de crear pois unha pseudo-industria, non? É dicir, que se para unha cidade ou unha vila como Pontevedra pode ser, pois Portugal xa é en 2 anos está consolidado como unha marca, é dicir, non se plantexa en Pontevedra programar ou contraprogramar algunha acción que poida suplir a Portugal. Portugal xa está na xenda, ou polo menos, e nós de feito creo que a xente que está facendo cultura, está traballando nesto, casi programamos ou pensamos nos nosos contidos, nos nosos produtos culturais de cara a poder estar en Culturgal do ano que ven, que dicir que xa non está cambiando en 2 edicións, xa non está cambiando un pouco a maneira de proceder. Bueno, Sergio vendo o mundo da cultura, nós temos a sorte, eu personalmente, de tropezar con el pois en saraos bastante curioso, non? Desde hai 10 anos ou máis, daquela época de coincidir con premios e cosas aí un pouco curioso, pero bueno, dinamizador hai un referente no que leva nesta historia xa moito tempo, con proxectos curiosos como Falcatruada, que foi un proxecto así bastante, por lo menos referente, coas súas problemáticas, pero foi para nós, pois, no seu momento de auxe, pois aí estuve estudando, pois con Toupa, con tal, o sea, é un activador, como digo Xio López, que sempre que estaba aquí, é que aquí son todos animadores culturais. Bueno, se hai unha figura de animador cultural, que non só do audiovisual, eso digo por Marcos Nine, hai moito máis que animadores no audiovisual e animadores culturais, e Sergio, pois, sería un pouco un destos referentes, non? Pois el nos falará, eu fago unha presentación breve de todos, e despois, a diferencia da parte política ou da parte máis institucional ou de comunicación, casi vamos facer un face to face onde participedes vos, porque, hai cosas interesantes para interrumpilos, eso que estás dicindo, vamos a intentar a ver se somos capaces de facer aquí pois isto é casi un café, non hai café, pero vamos a facer un pouco de tertulia, non? Bueno, logo temos aquí a Quintáns, a miña dereita próxima. Eu tiña apuntado aquí unhas cosas, porque que me une a mí a toda esta historia, a mí máis revenidas, te diré. Bueno, Quintáns con Caramuxo, pois se marcha toda esta historia das camisolas, está aí, ahora co tema do Celta vanse forrar, eso está estupendo, porque o tema é fundamental, é dicir, se da cultura con pequenos proxectos te leva a que sexas capaz de forrarse, el se forra algo me tocará a min, non sei o que é, pero algo tocará, que dicir, que ao final, pois, axitará para mover e facer outras cousas, non? Bueno, pois, promotor no seu momento de Caramuxo, 2004, 2005, empezases aí, facendo competencia outra empresa aí tamén galega de camisolas, pero estupendo. E daquela, pois, tuvemos a sorte de participar con ele cando foi aquel nacemento das Revenidas, aquela historia que recordo hoxe falando da comunicación, flipaba un pouco porque dicía, nos empezamos, recordo a primeira edición das Revenidas, que se fixo un letreiro a man, é dicir, non teñamos ni puñetera idea de que isto da comunicación, de mandar aos medios, non sei que, collimos por todo o Vilaxón bar por bar e pegamos un letreiro feito en folios, certo? Feito en folios, Bueno, pois aí foi un pouco, naceu, mexeu un pouco todo aquel proxecto das Revenidas, e agora nos contará desde un punto de vista xa máis de como está, de como vai, porque, por exemplo, en Vilaxón, sendo unha vila, ainda está falou, esta mañá se falou moito do centenario, non? Do Concello, Vilarcea, Carril, Vilaxón, pois, por moito que non espese, Vilaxón ten unha entidade, Carril tamén a ten, constame, pero Vilaxón ten unha entidade, que o que está a pasar estes días, por exemplo, coa fábrica de Cuca, é bastante curioso, non? Porque nós, Quintán só pode comentar, nós nacemos con un patrimonio inmaterial que creo que poucos, eu si son o que son, e Quintáns pode confirmalo ou non, xa miraremos, é un pouco polo son da fábrica de Pita, por exemplo, é algo que non está recollido,
pero nos marcounos toda a infancia desde o noso nacemento. Ás 9:15 tocaba a fábrica, ás 9:10 tocaba a fábrica, ás 9:05 tocaba a fábrica. Non só nos, a xente que estamos un pouco nesta historia, pero os mariñeiros, a xente, o do banco abría xusto cando tocaba ás 9, tal, iba para ali, antes tomaba o café, e marcábamos nos ritmos. Nos íbamos a coller o autobús de Pereira, tamén cando era o autobús, cando era -5 chegaba o autobús, e o autobús chegaba antes, paraba na fábrica, tiña que facer tempo que sonaba, entonces facía tempo e depois chegaba a Vilaxoán. Quero dicir que todo isto nos marcou un pouco, e é un patrimonio inmaterial que agora non só é xa o todo o tecido humano que se perde, o feito da fábrica, senón todo o que queda, non? E creo que, por exemplo, Revenidas, cando foi parida, cando se intentou recuperar a festa, pois un pouco era recuperar un pouco no que fomos antes, e creo que eso pois se conseguiu. En certa medida un pouco orgullo mellor da xente de Vilaxoán, e que veña xente de fora esos días a disfrutar con nós, bueno, pois unha pasada, non? Vale, eso xo falaste, este rollo non é emoción, mo choramos e ventamos. Vale, a Toño no presento, Toño ainda que diga que non, bueno, Vilar García, ainda que te fale un castellano así bastante curioso, é dai de Vilaxoán, entón, pero isto hai que dicirlo, entón, tamén, sobre todo, é curioso porque non sei que pasa do río do Compalá, pero ao final ves que se axitan moitas cousas, non? Pero, bueno, sobre todo, eu estaba buscando cousas en común en todos estes proxectos que fixen eu para moderar isto, a ver que pintaba eu nesta historia. Eu a miña unha das primeiras experiencias, non a primeira, pero unha das experiencias que tuve co mundo da música foi de Segurata, no Festival do Norte. É dicir, eu estive no Fontecarmoa de Segurata, de ostras, valiente pandilla de kinkis daquela. Quero dicir, joder, que estou levando 12 anos de edicións, e eu recordo daquela, non estaba Andín aquí, que creo que levaba o tema da pasta, levaba Andín, non? Creo que nos dera 5.000 pavos, 5.000 pelas a cada un. E digo, hostia, 5.000 pelas, que eu flipaba. E, bueno, xa tuvemos todo o fin de semana, non? Pero, a ver, é unha tontería, pero un símbolo. É dicir, hai 12 anos ir a, por exemplo, un festival que fora en Fontecarmoa, esa edición, Molotov, non sei que historia, non? Os planetas, non? Que, de feito, tiña o meu compañeiro de Segurata, era, bueno, era que nunca curou a Segurata de feito militar, e recostía, pero estos que cantan en inglés, e os que cantan, los planetas. Entón, que va, home, que estos cantan tal, e claro, tiñas ali a Jota e tal, non se entendía, non sabía nin lo que cantaba, pero bueno, estábamos ali, a verdade que fora moi curioso. Pero quero dicir, onde vou? Que un festival como o Norte, xa hai 12 anos, como foi concebido, creas que, o sea, xa era ao final para unha localidade pequena, como pode ser Vila García, como é un pouco todo o entorno, pois nos crea non só a xente que podemos un pouco non sacar unhas pelas, pero sí que crea pois bueno, pois ao final que haxa profesionales, que xente que se vai implicando, que se vayan facendo cousas e aprende, e ao final é un tecido económico interesante, no? Que eu creo que un pouco do que sai aquí desta mesa, a mí o que me gustaría era que pouso deixan todos estes proxectos nunha realidade local, no? Como pode ser Vila García. Non hai políticos, ou sei, hai poucos, pero que sería bo de que non tan que cada un fai as cousas ben no seu ámbito, pero que pouso nos deixa a nós e que se podemos tirar algo desto, non? Porque, bueno, son proxectos de bastante relevancia. Bueno, depois o Viña de Curitiba, como di el, bueno, que, así como vedes, va licenciado en artes e toda esta historia, bueno, se sabedes, fotógrafo de... Vos cando vedes por aí un tipo con unha cámara, unha barriga, ese é o Viña, non? Que está tal, de todos os lados. Bueno, non só isto, é outro, bueno, pois como os que estamos aquí, un pouco outro animador, porque non só poñen en marcha Proxecta, que eu creo que me consta, sacando o outono fotográfico en Ourense, que, bueno, está consolidado, e o que foi o Revela en Oleiros, que durante 7 ou 8 anos puxeron un proxecto alucinante o de Revela. Creo que o Proxecta ten un seu boco do mundo da fotografía, e que non é que sexa unha mágoa, pero que é unha oportunidade a poder conservalo e telo aquí, porque están traendo unha serie de xente, figuras, e ter a fotografía un pouco do que está facendo no mundo, poder traer cada ano a Vila García, isto é un agasallo. Bueno, temos a sorte de colaborar con ele aí, non sei, eu creo que isto é un exemplo, para hai moita máis xente que podía estar aquí, gustaríame que estuveran os políticos, non están, pero que hai que intentar non apoiar, pero a veces non é só pasta, senón xa o dirán eles, intentar non sei, os mimbres para poder que estes proxectos pois podan andar sós, non? E a veces non é cuestión de darme 50 ou 60.000 euros, senón de un pouco de ir todos nunha frente común e un pouco a estrategia. Creo que proxectos como o Festival do Norte, como Proxecta, as Revenidas,
e bueno, Portugal por outras cousas, non? Pero nos poñe un pouco no mundo, entón eu creo que, bueno, que un privilexio que estén aquí, tal como está un pouco a coyuntura, que se nos vayan, que non se poidan consolidar, que non poidan seguir, creo que un pouco que sería unha mágoa, un suicidio, que a mañá falaba de suicidio, creo que un pouco suicidarse, perder este tipo de historias. Entón, casi empezamos por Ouviña, que ten preparado un PowerPoint de 50 páxinas, pero vai ir a todo o Felispín, como din os de Fene. Entón, como vai ir todo moi rápido, vai ir avanzando, nos vai liar para despois entrar un pouco en debate, non? Bueno, vamos falando. Vale, un aplauso, home. Bom, eu son do Río do Compalá. Claro, que é do Río do Compalá. Vivo xusto diante do río, nasci em Curitiba, em Brasil, sou filho de galego, meu pai é do Grove e a minha mãe é brasileira. E nada, levamos aqui eu e minha mulher, Doralice, que agora está aí de fotógrafa, já 22 anos em Galícia e quase em Vila Garcia. O Proxecta é um festival pequenininho, ¿no? Que prácticamente está engatinhando, ¿no? Como se diz em Brasil. Está feito por duas pessoas, por mim e por Miguel Riopa. Somos, antes de todo, amigos e nos apasiona a fotografia. Então decidimos um dia, e por que não fazer um festival de fotografia? Não? Ao princípio intentamos ali por o lado de Salvaterra, mas não nos fizeram demasiado caso. E queríamos fazer aí, dar o salto hacia o Minho, ao outro lado da fronteira, ¿no? Pero que era o alcalde da época disse que não lhe interessava. Então viemos aqui a Vila Garcia, propusemos ao Conselho e disseram que sim, que eles interessavam. Então começamos com o Proxecta em 2008, este é o primeiro logo do Proxecta. Esta é a primeira projeção que houve, que foi... O Proxecta, primeiro ano, foi somente uma projeção noturna, já daquela, trabalhando aqui com a pantalita esta de 9 metros do João Marinho de Mr. Misto, não? E neste ano já começamos a trazer gente interessante, gente que tem o que dizer na fotografia, não? Trazemos Júlio Vilarinho, Eloy Alonso, Alfredo Cunha, e já começamos já mirando hacia Portugal também, porque temos aí um pouco o tema do coraçãozinho, não? Este brasileiro, português, galego. E então, já este ano já tivemos já um grande fotógrafo, que é João Silva, que é fotógrafo do New York Times, que estou exponendo este ano aqui na sala de conferências. Fotógrafo multipremiado, considerado um dos 4 melhores fotógrafos de guerra do mundo. Este estuvo exponendo e projetando no Proxecta no 2008 e infelizmente faz 2 anos com uma mina antipersonal perdeu as 2 pernas no Afeganistão. Essa é toda a gente que estuvo no primeiro Proxecta, não? Nas 2 pontitas aí está pela esquerda o mais guapo Miguel Riopa e pela direita o mais gordinho que sou eu. E todos os que estiveram, alguns, não? Que é Peto Leal, Chaquín Rosales, Vítor Mercuto, Alfredo Cunha, Juan Pablo Moreiras e Carlos Puga. Este é um pouco o público que tivemos. O primeiro ano tivemos quase 800 pessoas de público, que foi, para nós foi Isto eu creio que a gente lhe vai gostar, não? E a pantalinha levava aí o logo do Mr. Misto, que foi publicitado pelo Proxecta mais tarde. Este é Alfredo Cunha, um fotógrafo muito grande de Portugal. Francis Tsang, que é o fotógrafo da revista Magazine. Este é João Silva, fotógrafo de guerra. Aqui já é o ano seguinte, o 2009, que montamos... o projeto sempre pensamos em fazê-lo na rua, para que a gente se encontre com a fotografia. Estás aí passeando com a família e de repente encontras aí uma exposição de fotos, uma pantalha gigante, ou não sei. Não tens que ir a uma sala a mirar a fotografia. Te encontras com a fotografia de repente. É um festival gratuito, não se cobra por estar,
sim que cobram os fotógrafos que vêm, porque somos o único festival de todo o mundo que paga os fotógrafos que projetam. Não sei se fazemos bem ou mal, mas pagamos a gente, creio que o trabalho é que valorá-lo e é que pagar-lo, não? Pouquinho, mas é o que podemos. Então, neste ano montamos aí neste edifício histórico de Vila Garcia, aí uma série de pantalhas, de vinilos gigantes, não? Este é a gente que projetou no 2009, não? Está a gente, sempre procuramos ter gente jovem, sempre fotógrafos que estão começando, um pouco valorando o trabalho dos que começam, não? E ao mesmo tempo ter sempre gente consagrada, não? Gente muito conhecida. Então sempre vamos a ter fotógrafos que estão começando, fotógrafos que estão a metade de caminho e gente que já tem um caminho percorrido. Neste ano já dimos um saltito, nós somente fizemos uma projeção, como trajemos uma grande exposição da agência Thomson Reuters, que foi o estreno mundial dessa exposição foi em Vila Garcia. Thomson tinha preparado esta exposição com mais de 300 fotografias e se estreou em Espanha, em Vila Garcia de Arosa. Esta exposição estuvo aqui no auditório e depois foi ao Clube de Prensa de Ferrol também. Este é um dos fotógrafos que participou, que é Ramon Vaqueiro. Depois de 2010 montamos quizá o que é um pouco o projeto hoje, que é a exposição na rua, não? Este é o trabalho de Emilio Morenati, é o diretor da agência AP em Oriente Médio, fotógrafo premiado também, ganhou este ano da exposição, ganhou o prêmio Fotopress de fotografia, com um trabalho belíssimo, que estivemos a ponto de traê-lo, mas depois lo pensamos, que é o tema das mulheres queimadas por ácido, que são retratos tremendos das mulheres queimadas por ácido em Paquistão. Estivemos a ponto de traê-lo, mas para tê-lo na rua, entre os nenos e tal, não, ao final resolvemos trazer a exposição de desplaçados, não? Que são toda a gente que está desplazada de sua terra por tema das guerras e dos conflitos, não? Este estuvo exposto, aqui está Emilio Morenati, que vino, não? Com uma perna mecânica também, que havia pisado um mês antes uma mina antipessoal e perdeu uma das pernas. E aún se estava acostumando com sua perna nova, porque é complicado, não? Então aí está Emilio Morenati e o meu companheiro de batalha, que é Miguel Riopa. Um pouco depois, aqui nesta mesma sala, temos com o fotógrafo que expõe na rua, bem, e dá uma pequena charla a gente. Então, essa sala se llenou de fotógrafos. É um pouco reportagem que saiu no país, não? Sobre a exposição que estuvo na rua, não? Que titulavam aí Imagens como Gritos, não? É reportagem muito bonito, falando do seu trabalho também, que também Fernando Salgado também na época escreveu algo muito bonito sobre o trabalho de Emílio. Esta foi a projeção, que aún estava Dolores, da alcaldesa, Castro Ratón. Este é o público que tivemos. Havíamos cambiado o sítio para a rua Romero Ortiz, que também foi um sítio muito bonito, sim. Este é um trabalho de Daniel Beltrán, Miguel Assa, fotógrafo de natureza. Este já é 2011, a exposição que montamos no parque no Enrique Valdés Bermejo, o Parque do Castrinho. Esta exposição estuvo durante um mês, não? Tem a coisa boa e a coisa mala, que estavam num parque e nos roubaram a metade da exposição. Que nós quedamos sem fotos praticamente, porque eram 12 vinilos gigantes que a gente por la noite se dedicava a cortá-los e levar para casa, não? Então foi tremendo. Aí estou exposto durante um mês, esta exposição ao ar livre e sobre o tema de natureza, não? Este é um pouco o trabalho de Juan Pablo Moreiras, um fotógrafo galego especializado em fotografias de natureza e também de crítica sobre temas de natureza. E é especialista em fotografias de gorilas também. E foi o guia, não sei se conheceres, a Sebastião Salgado, fotógrafo brasileiro.
Juan Pablo fue su guía en África durante 3 meses. Estuvieron viviendo juntos, los dos en pareja, en una cabañita en el medio de la selva. Él y Sebastián Salgado. Então contava uma anedota um dia que tinham que ir a uma alta montanha, mas tinham que passar por umas tribos que estavam em guerra. Então Sebastião Salgado colhe o telefone e chama a não saber a quem, a Kofi Annan. Kofi, temos um problema que temos que ir à montanha, necessitamos umas tropas de cascos azuis para que podemos passar. Então chama o secretário da ONU e diz, de andar por casa e subiram a montanha, fizeram a reportagem e baixaram, claro. Então disse, bueno, já chegaremos a este nível, não? Tivemos uma grande visita no dia de 2011 que vino a mirar o projeto o diretor do Centro Andaluz de Fotografia, que quizá é o centro mais importante de fotografia de Espanha. E temos um convênio com eles. Problema que não temos dinheiro para trazer as exposições de Andalucía, porque uma que nos ofereceu, que é César Lucas, que é uma grande exposição retrospectiva do trabalho de toda uma vida, para trazer-la de Andalucía necessitamos 7.000 euros em transporte. E 7.000 euros nos custa todo o festival a projeto, não? Então não tínhamos dinheiro, então foi uma exposição que não podíamos trazer-la por falta de dinheiro, para trazer 2 caminhões com 200 fotografias, claro, com os montadores e o condutor e tudo isso. Então, espero o convênio siga aí. A ver, um dia quizá tenhamos dinheiro e traemos uma exposição do Centro Andaluz. Não? Esse é um fotógrafo da AFP, que também estuve projetando. Aqui já um pouco um saltito em qualidade, não? Que já contratamos um desenhador, já temos um logo, não? Que é Pepe Fernandes, que foi o mesmo que dibuixou a página web. Esse é 2011, já começamos a trazer sempre gente de Galícia, gente de Portugal, trazemos a Manu Bravo, que havia recém sequestrada no Líbano, Vari Caramés. Começou o convênio com os fotógrafos portugueses, trajemos a exposição de fotografia mais importante de Portugal em fotoperiodismo, que é a Estação Imagem, que este é um convênio que é um SIG. Montamos o Projetinha com a ajuda de Gadis e de Mr. Misto, que foi um passeio fotográfico por Vila Garcia com nenos. Este é o grupinho de nenos que montamos, que eram 10 nenos, aí fotografiando no parque do Castrinho. Depois nos recebeu este ano Juan Pablo Moreira, que explicou aos nenos todos o trabalho que tinha de natureza. Esta é a projeção de 2011. Esta é a exposição que se montou na Rivas Briones. Aqui o trabalho deste Walter Aestrada, fotógrafo argentino. Este é Nacho Doce, que fez um trabalho muito bonito de umas escolas de boxeo em los viadutos de São Paulo, que debaixo de 8 viadutos de São Paulo, um particular montou uma escola de boxeo. Então, tem gente e vão treinar, e treinam com o que há, com muelas de coches, com pneumáticos e todas estas coisas. Né? Esta é Mano Bravo, esta é a Guerra de Líbano. Esta é Marta Ramoneda, que fez um trabalho muito bonito sobre travestis paquistaníes. Esta é Cristina Candel. Esta é a projeção que fizemos na Rei da Vinha, que é o trabalho de Nacho Doce, do fotógrafo que trabalha em São Paulo. O ano passado montamos um mercadilho de fotografia em Romero Ortiz, com um pouco de todo, desde gente que imprime fotografia de alta qualidade, livros fotográficos. Neste caso era o stand do Outono Fotográfico, que invitamos ao Outono para que viesse a divulgar o trabalho que fazem em Ourense. Esta é a projeção, que recuperamos a Alameda como sítio para projetar, né? Que é um sítio que havíamos um pouco esquecido. Este ano tivemos que volver aí, porque houve uma pequena confusão com o tema de localizações e uma cabalgata que passava por arriba do projeto. Então, como decidiram 2 dias antes que tínhamos que cambiar de sítio, afinal tivemos que montar a pantalla novamente, com todos os problemas que decorrem disso, claro.
porque não havíamos avisado a autoridade portuária e o João tinha o coche ali, queriam multar o coche dele e aí havia que solucionar e afinal solucionamos. Traímos a Diego López Calvin, fotógrafo, en realidad fotógrafo de cine, es el foto fija de Almodóvar, foto fija de Julio Menem y otros más, ¿no? Pero aquí vino como fotógrafo y trabaja fotografiando movimiento solar durante 6 meses. Es un trabajo impresionante. Ese trabajo lo expusimos en el puerto de Viraxón, ¿vale? Ahí alquilamos unas vallas ahí de Baigar que descubrimos que no salen baratísimas, ¿no? Que 15 días de vallas son 100 euros, que no sabíamos que era tan barato. Y nada, vinilos gigantes, que estos vinilos están pagados por la Diputación porque son bastante caros, costan casi 3.000 euros en imprimirlos. Y estuvo Diego dando una charla, exponiendo su trabajo. A charla también volvió a estar aquí, a charla con prácticamente, tuvimos 30, 40 fotógrafos, casi todos fotógrafos, algún artista plástico, ¿no? Y nada más. Este es el proyecto que lo llevamos haciendo hace 5 años, que se hace cada vez con menos dinero y con mucho más ganas cada año. Y la idea un poco es hacerlo poquito a poquito. Un primer año proyección, segundo año proyección, exposición, tercer año proyección, vamos poco a poco. A dónde llegaremos no sé, ¿no? Y me gustaría vivir de eso, ¿no? Se puede elegir entre Faro de Vigo y Proxeta, ¿no? Bueno. Que curioso o da cultura, non? Que faz unha exposición fora, se non lle mete seguridade, rouban a exposición. É dicir, hai casas por Vilar Cía adiante a saber con as fotos de proxecto, o sea, non todo Ikea. Entón, claro, que faz un mantel de hule con proxecto estupendo daquela. E aparte xa vedes, ao final todo igual, porque Coffee dan é o mismo, unha chamada condicional da mañá, todo a salto de mata, que eu creo que para o ano hai que meter estas xornadas a salto de mata, porque creo que sería o ideal, pero Coffee non é igual, non a salto de mata, Coffee, mira, que necesito tal, tranquilo, isto como Houston, que se ao final todo o mismo, si a humanidade, si somos todos, bueno, pois un exemplo. Nada, Toño, a mí méteme medo Toño, vamos a tal, porque de verdad ten aquí isto, debe ter 50 follas aquí, non te, oye, o sea, vaya cosa, pero a máis letras pequeniñas, se pon misma, temos que empezar co vídeo ese. Sí, dai o vídeo aí. Un pouco, para que vexades un pouco que é o Festival do Norte, non os que non o coñecemos, non? E deste ano... Que non se diga que non hai cultura, Sí, non? Ainda que se ve moito Estrella Galicia por aí, pero... No, de fondo, de fondo. Se podrías dar a la teclita esta para baixar un pouco a luz, por favor. É o interruptor.
Bueno, pues este es un poco el resumen de lo que es el Festival do Norte, ¿no? El Festival do Norte empezó en el año 2000. Yo venía de editar una revista que se llamaba Vibraciones Pop, entonces hablábamos de grupos ya independientes desde el año 94 y publicaba discos, es decir, sacaba discos, incluso saqué discos con Dover, con Fangoria, y conocí un poco a mediados de los 80 todo lo que era el underground en Madrid, ¿no? Por eso, porque me coincidió, ¿no? Conocí a muchos artistas. Entonces en el año 94 por ahí empecé a programar en las salas de Galicia. Se programaba en La Coruña en el Playa Club, en Vigo en La Iguana y en Santiago en la Sala Nasa. Fui de los primeros que trabajó grupos como Los Planetas, Dover, bueno, en fin, hice más de 500 o 600 bandas en mi vida, ¿no? Y entonces llega el año 2000 y Pablo se pone en contacto conmigo, que es ahora mi socio, y me dice que hay una asociación de pubs de Vila García y que estaba interesado en hacer un festival, donde Xan trabajó allí de guardia jurado. Y entonces no teníamos recinto, no sabíamos bien cómo empezar todo esto, y empezamos en el pabellón de Fontecarmón. Me acuerdo bien que fue un mes de julio y llovió. Y bueno, para la primera edición, pues eso, éramos creo que 8 pubs, creo recordar, y yo. Entonces, bueno, hicimos la primera programación y ya en la primera edición ya vinieron grupos como Molotov, Fangoria, Los Planetas, y la verdad es que fue un éxito, ¿no? Esa primera edición del festival. Con lo cual nos replanteamos en cambiar de ubicación, con lo cual se lo planteamos a la asociación de pubs y ellos no querían entrar en el festival. Había que trabajar muy duro porque vieron que no solo era música, que había que trabajar muy duro, desde colocar vallas, trabajar en barras y por supuesto arriesgar mucho dinero. Ese año salimos, bueno, a pre, y yo y Pablo pues nos planteamos hacer el Festival do Norte. Entonces cambiamos de ubicación, nos vamos por primera vez a Fesdega, se estrena Fesdega, y ahí ya es con un cartel más ya internacional, con grupos nacionales, internacionales y gallegos, y llega la primera palmada. Entonces, bueno, las cosas son muy duras, o sea, ahora me río, pero al momento era muy complicado, ¿no? Teníamos el apoyo, por supuesto, pues, y el cariño de nuestras familias, y pero nos veíamos solos, decimos que somos aquí como, no sé, unos extraterrestres aquí en tierra de nadie, ¿no? Aquí en Galicia. Nada, volvemos a replantear y decimos, bueno, pues vamos a volverlo a hacer. Así es. Llega el 2002, entonces entramos ya con artistas internacionales y la contratación era muy complicada. Y me acuerdo que yo, para esa edición, tenía a Manu Chao. Entonces, bueno, se estaban barajando varias opciones de que iba a ir a varias ciudades, se barajaba Vigo, se barajaba infinidad de ciudades. Entonces nos fuimos a Francia. Y bueno, yo lo conocía y entonces intenté convencerlo el por qué tenía que venir al Festival do Norte. Y bueno, tuvimos esa primera conversación, tal, y dije, bueno, vamos a volverlo a retomar el tema, y me fui a Valladolid. Me fui a Valladolid a hablar con él. Porque al fin y al cabo siempre era quien decidía dónde iba a tocar y con quién iba a tocar. Entonces vuelvo a tener una segunda entrevista con él, y recuerdo, bueno, fuimos a un concierto, después nos fuimos a tomar algo por ahí, y yo en el hotel ya no le pregunté nada, pero cuando me iba por la puerta me dijo, bueno, Toño, nos vemos en el Festival do Norte. Y yo dije, bueno, pues ya está cerrado, ¿no? Sabía que había otras propuestas porque se barajaban ciudades muy potentes, y os garantizo que con más dinero que nosotros fuimos de forma muy modesta, tenemos este importe, podemos llegar hasta aquí, os garantizo, por mucho que hable la gente, tal, que con nosotros se portó muy bien. Y fue uno de los pocos artistas que cuando bajó del escenario, lo primero que me preguntó fue, ¿salió bien o no salió bien? Y dije, sí, salió bien. Bueno, pues me alegro, entonces vamos a celebrar. Entonces, bueno, seguimos con el Festival do Norte, el Festival do Norte fue creciendo, ya salió bien,
y todo el dinero que íbamos, digamos, generando, pues lo íbamos invirtiendo, ir creciendo. Hubo festivales de Norte con presupuesto de 600.000 euros. Y el año pasado fue de 400.000. Por eso hablamos, evidentemente, nosotros siempre intentamos mantener la misma entrada, un precio módico, o sea, 35 euros para los 2 días, con más de 20 artistas. E intentar mantener ese precio. Daros cuenta que este año ha subido el tipo de IVA encima 13 puntos, es decir, pasas de un 8 a un 21, con lo cual nos están recortando. Yo de una entrada de 25 euros, o sea, os comento así, entre el IVA, que son 4,34, la SGAE 2,07, el IVA de la SGAE 0,43, la comisión por la gestión de ventas 0,62, el IVA de la comisión de la gestión de ventas, sin contar el impuesto de sociedades, de una entrada de 25 euros me queda 17,41. Y aún así el 30% aún para el impuesto de sociedades. O sea, con lo cual ya veis en qué situación estamos. Creo que la industria cultural, que creo que se debe dar el mismo trato que otro tipo de industrias, porque no es una industria que hayan subido 2 personas a un escenario y que se suban a un escenario para ligar con las chicas, no. Dentro detrás de la industria cultural, por ejemplo en nuestro caso, en el Festival do Norte, o sea, también en lo audiovisual, hay un equipo de producción, una serie de alquileres, carpas, generadores de corriente, equipos de sonido, campañas publicitarias, bueno, infinidad de artistas, bueno, infinidad personal, porque genera muchos puestos de trabajo. En el Festival del Norte trabaja más de 200 personas, entre profesionales, o sea, técnicos, seguridad, etcétera, etcétera, ¿no? Y a mí me gustaría, o sea, que se diera eso, el mismo trato que otro tipo de actividades, porque parece que aquí que somos 4 frikis, que estamos aquí haciendo cuatro cosas, y que a veces ya no es el dinero es muy importante, evidentemente, pero a veces yo creo que importa más la voluntad política. Es decir, que una persona, yo lo que no puedo estar sentándome todos los años y contando el mismo repertorio a la misma persona. Creo que ya no es que sea un proyecto nuevo, es un proyecto como gente que está aquí, que hace, bueno, pues sus actividades desde bastantes años, que llevamos años haciendo esto, y el primero que tiene que creer en ello es la persona que se lo estás transmitiendo. Si no cree en ello, creo que es mejor coger las puertas y marcharse, desde mi punto de vista. Yo creo que cualquier actividad, o sea de una asociación, lucrativa, no lucrativa, me da igual, que debe estar respaldada a veces por instituciones. Y yo, no sé, yo veo muchísimo recorte. Evidentemente hay prioridades y preferencias, pero creo que ahora, por ejemplo, no se habla de la ciudad de la cultura y allí se gastan 14 o 15 millones de euros, ¿vale? En electricidad, corriente, gas, limpieza. Y sin embargo, no sé para qué se ha creado esa infraestructura, si al final tienes todo un continente y te falta el contenido, es pobre. Creo que eso, pues muchas asociaciones están haciendo esa labor y creo que se deben de apoyar, sean eso, asociaciones o empresas privadas, ¿no? En nuestro caso, bueno, pues por los escenarios del Festival do Norte han pasado más de 300 artistas, ¿no? Muchos han empezado siendo grupos muy pequeñitos y ahora son grupos muy grandes y reconocidos. Y luego en un principio la prensa pues no le prestaba tanta atención, se han dado cuenta de que mediáticamente también es una forma, ¿no?, de vender a los artistas. Por ejemplo, el otro día era curioso, ¿no?, que ponía que en el concierto de Los Planetas, que fue la semana pasada, estaba Leticia Sabater. O Leticia Ortiz, perdón, Leticia Ortiz. Y me chocó muchísimo, ¿no? O sea, que apareciera ahí desapercibida con, bueno, no lo sé, con 2 seguratas y, no sé, o sea, me parece que, bueno, pues que algo se estará haciendo bien, ¿no?, dentro de la industria musical y cultural, ¿no? Y por otro lado, bueno, pues eso, me gustaría que nos siguieran apoyando a poder ser, como a todos imagino que nos buscamos la vida, y
y que se implicara más, o sea, es decir, que se implicara más el concello y las instituciones con este tipo de actividades, ¿no?, que se hacen, ¿no? Pues eso, o sea, cine, teatro, música, etcétera, etcétera, ¿no? Que parece que eso que no se le presta y que eso, que estamos con todos los recortes, pero llegará un momento en que esto también genera una serie de dinero y dinamismo y promoción, digamos, porque el año pasado solamente a cubrir el Festival del Norte han venido 87 medios de comunicación, con lo cual yo pienso que es una promoción también muy buena, ¿no?, para el pueblo. Bueno, o sea, si queréis hacer alguna pregunta o algo, vamos a facer unha pasada rápida. Sí, pero depois notas importantes para facer. Eu vin aquí este vídeo, estupendo vídeo, se nota, parecía máis el Festival do Norte, Estrella Galicia. Ben, aí o Rivera, estupendo. Quero dicir, pero importante, saliu esta mañá, se mencionou algo da lei de mecenazgo. Non temos unha lei de mecenazgo, non pasa como en Brasil, onde realmente para grandes eventos destes pode posicionar incluso empresas que podían ser da comarca, que podían meter as súas pelas aí, tamén non se podrían axudar a financiar este tipo de proxectos, non? É algo que tamén se pode... E depois tamén o tema do IVA, non só na música, sino no cine, que tamén nos está metendo tamén un sangrado bastante curioso. E logo tamén unha reflexión a ver se pode quedar dos contidos, porque, bueno, tamén é estrategia. Interesa o Festival do Norte que siga en Vilarcía ou non? Interesa que veñan aquí 20.000 poperos ao ano a Vilarcía ou non? É un pouco tamén ver se este tipo de contido interesa para unha vila como, bueno, unha cidade como algúns, bueno, como que é un centenario, non? Quero dicir que se interesa tamén este tipo de proxectos, que ao final tamén haberá que apostar ou non, pero tamén decisión política nese sentido, non? Que interesa, xera, non xera. Bueno, son cuestións depois que abordamos. Quintans dalle caña, por si non vas quedar sin falar. Bueno, boas tardes, bueno, son Xoan Quintáns, como me presentou o Xoan, veño aquí en representación do Festival de Avenidas, que nacimos dun grupo de xóvenes, daquela andaba Xoan tamén polo medio no ano 2003, un pouco dende a Comisión de Aspecto do Carmen nun principio, para recuperar, para facer unha actividade un pouco para a xuventude. Non sabíamos como chamarlle, Xoan, que está aquí ao lado, dixo, chamamos de Revenidas. Cuadrou, chamamos de Revenidas, fixo os concertos e quedou aí. E claro, despois barallando, que para o ano como facemos? Algunos dixeron, para que non facedes esa sardiñada, que era unha festa que se facía en Vilaxoán, para a Guerra Civil, que bueno, que tampouco sei a existencia deso, pero está documentado en teoría. E bueno, lanzámonos un pouco, falamos cas institucións, deronnos o que daquela era unha miseria, e puxémonos así todos, facemos unha sardiñada, un pouco bastante a meter todo, contratamos a unha chea de grupos, éramos bastante... Non controlábamos moito do tema, houve un montón de programación, e si, un montón de xente, empezamos a moverse. Non sei, para os que non sepan, Revenidas chamase as sardiñas asadas en Vilaxoán, está un pouco bastante relacionado ca vila, de feito un dos grupos de baile tradicional que houve foi Revenidas, que están aquí máis algún dos membros. Nada, seguimos facendo, fomos crecendo pouco a pouco, profesionalizándonos, somos unha asociación de ánimo de lucro, ao contrario que o Festival do Norte, que eles que son unha empresa, pero tamén temos que pagar máis IVEs que eles, as mesmas tasas das GAE, as comisións de entradas igual, as mesmas normas de seguridade, os mesmos riscos económicos. Non queremos vivir delo, pero tampouco perdemos. El dicía que algún ano foi unha palmada, nós realmente unha palmada sempre. Imaginadevos desde fora xogar os vosos cartos con un festival en Vilaxoán, con toda a fama positiva e negativa que ten Vilaxoán, con un 80% da música en galego, sendo a cultura galega minoritaria, con música alternativa. Para min o de concepto de música alternativa é bastante diferente o que ten Caneda aquí. E nós, obviamente, tamén somos un festival un pouco utópico, que utilizamos a cultura con un pouco de efeito dinamizador da sociedade e intentando transformar, apostando pola lingua, a cultura, a tradición galega, de izquierdas, obviamente, e a nós nunca ia tocar no noso festival un grupo que di, por exemplo, que Esperanza Aguirre é a mellor política que houve en España.
Nada máis, temos 80.000 euros de orzamento, tivemos o ano pasado. A asociación ten unha deuda histórica de uns 27.000. Os membros da asociación tamén temos avalado con esas propiedades todo. Xa o que dicía antes, non queremos vivir desto, pero facémoslo porque queremos, porque nos peta, porque nos dá a gana. Queremos seguir facendo máis anos. Non sabemos se nos van a dar nada po ano, pero bueno, xa hai máis dunha confirmación. O 19 e o 20 de xullo en Vilaxón haberá o 10º aniversario. Donde veo onde vai. Bueno, son modelos diferentes, pero isto poden convivir perfectamente, non? Evidentemente, e eu creo que hai nicho para todo. Vamos un pouco, bueno, de antes, ademais tamén van saindo cifras aquí, non? De presupostos se van manexando para a hora de sacar proxectos, que tamén é interesante telos en conta despois para o debate, non? Pero bueno, 80.000 euros para revolucionar unha vila e facer historia, aparte de toda esta xente que ven de fora, cobra, marcha, non? Fai a súa historia, quere dicir que, bueno, que ao final tamén é o que se move, non? Porque eso creo que 80.000 euros que tal move Vilaxón esos días, os bares e tal, pois creo que deixa un pouco interesante. E logo tamén, falando un pouco do mecenado, tamén da personal xurídica a hora de plantexar proxectos. Moitas veces queremos poñer proxectos en marcha e non estamos constituídos legalmente. É fundamental, pois, tamén despois saber se pode seguir algo desto, de si temos a empresa, temos que ter a asociación, como poder facer, porque a veces queremos tallar unha subvención, unha axuda ou cobrar unha entrada, temos que ter un soporte legal por aí para poder facelo, non? Entón, isto tamén é algo a ter en conta, sobre todo a xente máis nova que quere poñer cousas en marcha. E agora, bueno, deixamos xa, Sergio, que quedas ves un pouco aí desbaratado. Moi rápido, non? Sí, veña. Bueno, son Sergio Lago, veño de Culturgal, que é a Feira das Industrias Culturais de Galicia, que se fixo fai pouco en Pontevedra. Utilízase o término de industrias culturais, un pouco collendo tamén o testigo do que comentaban antes, para poñer en valor que, bueno, que na cultura tamén existen postos de traballo, existen empresas, existe un retorno económico á sociedade en forma de pagos de seguridade social, de impostos, de un IBE que ora pasa de repente do 8 ao 21 sen ningún tipo de consideración previa, e que, bueno, ubica as industrias culturais nun estado de continua resistencia, non? Pero, dende logo, o que se intenta plantexar sempre é que realmente é un sector económico importante. Nós, cando plantexamos o proxecto, o primeiro que che din as institucións é que non hai cartos, pero, bueno, facendo tamén a comparativa, claro, a aportación que, por exemplo, ten Culturgal da Xunta dalles para pagar un mes do gallás de calefacción, non? Claro, ao final tamén estamos un pouco sempre nun ámbito de prioridades bastante baixo, non? Os contidos, a actividade, o que se fai, o real, o que a xente pode disfrutar, ao final nos orzamentos sempre ocupan un estado moi baixo, non? Primeiro é os custos de mantemento de estruturas de determinadas cousas que realmente non producen, simplemente, pois, bueno, están aí e hai que mantelas. Fai uns días fixeron en Avilés, no Centro Niemeyer, unha xornada onde, bueno, comparaban modelos de financiamento de proxectos culturais europeos con proxectos en España, non? Entón, un proxecto, bueno, era unha persoa española que traballaba en Gran Bretaña, comparaba un pouco a situación actual aquí, pois, da época de Thatcher, non? Na cal, pois, bueno, tamén sin estrategia nin anestesia, retiraron o apoio económico á cultura, que vivía moito de financiarse a través da administración pública, tamén, bueno, en base a unha situación de crise económica. Claro, o que agora mesmo se utiliza moitas veces cando vas a un despacho institucional como un exemplo, non? Que é o modelo anglosaxón, é dicir, agora o que tedes que facer vos, que viviche de sempre das subvencións, é o modelo anglosaxón, non? Que é basicamente máis mecenazgo, en apoio de institucións privadas. Pero claro, o que pasou na época de Thatcher foi un pouco o que está a suceder agora e que é inexorable, ademais, non? Que é a destrucción de todo o tecido cultural ou dunha parte importantísima do tecido cultural. Naquela época destruíronse moitísimas empresas ou moitos proxectos que morreron e, bueno, 30 anos despois, pues, evidentemente, conseguiron recuperar empresas e demais. Pero, bueno, é un punto no que estamos, non? É dicir, ao que vamos agora é unha destrucción do tecido empresarial. Falase de mecenazgo, pero realmente, bueno, a situación de responsabilidade social corporativa de empresas en España
ainda ten que madurar, é dicir, non só somos nós, senón que ten que ser tamén as empresas que en teoría deben de financiarnos que, bueno, que teñan claro iso e sobre todo que ten que existir unha fiscalidade que permita que o mecenazgo sexa rentable, é dicir, para que unha empresa vai a invertir nun proxecto cultural se lle resulta máis rentable invertir en calquera outra cousa ou sobre todo sacar os cartos fora do país, non? É dicir, poña o exemplo Xoán de Portugal, claro, en Portugal ti no imposto de sociedades se, por exemplo, pues, bueno, tens que pagar X pasta, pois podes decidir pagarlle ao Estado ou invertirlo en proxectos culturais, é dicir, o que ti tendrías que pagar se destinas a proxectos culturais, aparte despois tes unha reducción no propio imposto de sociedades, non? Co cal, dices, bueno, que máis me dá invertirlo en non só en proxectos culturais, tamén en investigación, en outro tipo de proxectos que queiras invertir, non? É dicir, que máis me dá pagarlle ao Estado que pagarle un poquinho menos ao Estado e o resto invertirlo en proxectos que aparte me dá un retorno de marca, non? Calquera disco en Portugal ou a maioría deles ou festivais, pois teñen tamén das da volta e teñen logos, non? Está sobre todo Petrobras, que é a gran, bueno, a petroleira, non? Que tamén aí dá situacións un poquinho cuestionables, non? Pero casi todos os proxectos pues, teñen unha dependencia da inversión privada. Eso tamén, pues, bueno, é un pouco vicioso, non? Porque evidentemente se eres, non sei, un gran evento, ou eres unha sinfónica, ou eres tal, pois unha marca lle interesará, se o Museo do Prado, non? Interesará unha marca, pois, bueno, dicir que ten unha responsabilidade social corporativa no sentido de que ten unha responsabilidade social invertindo en proxectos que son moi importantes, pero que lles dan un gran retorno de marca. Eso para proxectos pequenos, para pequenos proxectos do entorno local, é ridículo, non? É dicir, evidentemente as marcas o que van a ir se teñen que poñer os cartos en algún sitio en proxectos que realmente lle den un retorno de visibilidade. Volvendo un poquinho a Culturgal, non? O proxecto, bueno, por dar tamén as cifras, temos un orzamento este ano de 250.000 euros, que basicamente fixemos unha comparativa tamén con proxectos similares actuais de outros lugares da península, por exemplo, é un 25% de calquera evento que hai en Cataluña, non? Deste tipo, que basicamente para conseguir que programadores vexan os espectáculos e se vendan ou para visibilizar a produción cultural, non? En Cataluña ademais hai varios, non é só un, e bueno, o seu orzamento medio é 1 millón e medio e tal, do cal, pues bueno, é unha inversión pública bastante importante. En calquera caso, nós como temos o que temos, tamén o que facemos, é dicir, vale, hai poucos cartos, o primeiro que facemos é mapear, non? É dicir, Culturgal plantease para visibilizar o que hai no país. Entón, o primeiro que intentamos facer é ver que hai, non? É dicir, quen está a facer cousas, asociacións, colectivos, empresas tamén. Entón, o que intentamos é, pois, os recursos que temos, que as actividades que se fagan cumplan os objetivos, pues, bueno, comuns da maioría deles, non? Intentar que sexa un espacio onde se poden complementar os seus objetivos o que facemos é apoiar a nivel de comunicación e microfinanciar por xornadas ou actividades temáticas. Iso que conseguimos é que a implicación de colectivos, de asociacións e demais permitan facer moitas actividades que por cartos non sería posible facer. Iso trasladado ao plano local, claro, é dicir, se nun concello hai poucos cartos, se cada tamén o primeiro que tens que facer é ver como se poden optimizar, non? É dicir, quen está facendo cousas, que é o que necesitan, ver un poquinho como se pode organizar tamén estruturas de apoio a nivel de comunicación que poden utilizar varias entidades. Entón, bueno, un poquinho ese exemplo do que facemos para intentar rentabilizar os cartos é o que moitas veces botamos en falta tamén en estruturas públicas, non? É dicir, non se trata tanto de cartos, evidentemente hai menos cartos, pero tampouco dá a sensación de que se utilicen ben ou se optimicen ou que se sustituan por traballo, por saber o que está facendo a xente, non? A veces os proxectos que se financian son máis para cubrir o trámite e seguir adiante. Nada, bueno, despois se queres falamos algo máis. Eu, con respecto ao tema que nos convidaba, non? De Culturgal como impacto de marca, claro, é dicir, un evento como o Festival do Norte, como Revenidas, descoñecendo a parte da aportación que fan, non? Ao Festival do Norte do Concello, a mí se me ocorren poucos casos nos cales unha campaña de promoción turística pode ser máis rendible que apoiar, por exemplo, o Festival do Norte, no sentido de que
Claro, é dicir, a xente da organización o que está facendo é, vale, ten un apoio de aquí, local, pero ao mesmo tempo se está buscando a vida para que marcas como Estrella Galicia, para que moitas xente se implique no evento e consiga reunir recursos que, bueno, o Concello en sí mesmo, por exemplo, non ten, non? E proxectar unha imaxe de marca que sería imposible, é dicir, non sei a inversión no festival, por exemplo, no noso caso, no Concello de Pontevedra, que estamos encantados no trato que nos dan, pero a inversión que les fan no evento, e que dá unha proxección de marca moi grande, pois daríais para pagarse cadra un cuarto de páxina nos principais xornais galegos, non? E, sen embargo, o retorno de imaxen que ten é moi superior. Chega tamén o que nos falla un pouco os eventos, é que cando decimos, vale, fixemos un evento e quedámonos, por exemplo, na cifra de asistentes, non? Que ao final isto é casi como, bueno, hai 5.000, 10.000, 15.000, a xente ao final perde un pouco a percepción e non sabe se iso é realmente unha medida de éxito. Falta non se cadra tamén das cifras do impacto económico, que son Cataluña, por exemplo, o fan moito, non? É dicir, fan cálculos a veces tan sinxelos como fan un estudio o fin de semana anterior dun evento e o fin de semana do evento e ven o impacto económico que realmente tuvo na facturación da localidade, non? Despois o ROI, quero dicir, estudios a nivel de marketing, bueno, de impacto de marca, non? É dicir, invertimos tanta pasta, pero canto nos custaría isto pagando en base a publicidade. Entón, se cadra, pois, bueno, sí que é verdade que eles non nos entenden, non? Ou a veces non entenden os proxectos, pero tamén se cadra deberíamos facer un maior esforzo en dar esas cifras de realmente o que significa que un evento se celebre, que o que significaría se quixeran facer, pois, poñendo pasta directamente en medios de comunicación e demais. Bueno, pois estupendo, xa bastante clarificado. Abrimos aí moitas, non, o que? Hai flecos, hai cosas aí no tinteiro. Eu teño, bueno, así algunha cuestión aí, bueno, interesante o tema das peras, do proxecto. Eu me gustaría preguntarvos a vos, sobre todo a vos tes, Cortugal, tamén podes entrar un pouco, como, Gonzalo, micro, non escoitas? Non escoita, Gonzalo, bueno, espera, berramos un pouco máis. Como tedes ahora mesmo ante a situación esta de, bueno, pseudo-crise, por decirlo así de alguma maneira, como están os proxectos para este ano? En que momento estades? Porque, bueno, aquí, vale, eu lembro tamén aí que houve un bypass co Festival do Norte, un ano que mudastes, non? Un ano que fixestes un paso aí. Como está esa historia? Un pouco, a ver, se podes comentar. A historia está hasta que teñamos unha reunión e ver a decisión que tomaremos. Eu que sempre insisto é decir, vamos a ver, eles que o ven, o político que o ven, como unha inversión ou un gasto? Porque era o que decía, non? Porque realmente o nivel mediático que ten un evento destas características, o cultural, etcétera, etcétera, non? Eu penso que a veces un concello facendo unha campaña publicitaria vai gastar esos cartos e non vai chegar a todos os medios de comunicación que ten que chegar. Como decía antes, pois, o Festival do Norte veña a cubrir entre 80 e 90 medios de comunicación, o sea, de toda España. Ha sido catalogado como un dos mellores festivales que se realizan no noso país, dentro dos 10 festivales máis importantes. E che pode dicir que no noso país hai moitísimos festivales, e festivales con moitísimo presupuesto, festivales como Benicassim, Primavera Sound, etcétera, etcétera. Os cales os coñezco desde que comenzaron esos festivales. Pero digamos que o periodista que ve tamén o romanticismo que hai detrás de todo eso, porque detrás de todo eso todos empezamos de forma por cariño, me imagino, ¿no? Con todos, pero ao final tens que ver que ten que haber unha rentabilidade para poder sacar o proxecto adiante, senón tens que pechar as portas, é imposible. Sí, bueno, si hai alguén que quere preguntar aí, pero seguide, non? Esta cosa que sigue ou non? No. Está, vale, pues está a cosa no aire, vale, bueno, pues xa, que tal, Oviña, a ver? Nós seguimos apostando por Viña García, ¿no? A pesar do mal que nos queren a nivel de concello, ¿no? Que digo que con o pouco dinheiro que se faz todo un festival de fotografía, ¿no? Que creo que ahora mismo somos o segundo festival de Galicia e o único festival de toda a provincia de Pontevedra. Nos sentimos moi maltratados polo Concello, ¿no? Tanto a nivel de apoio como a nivel incluso de pedir alguns carteles, ¿no? Que hoxe falou aquí Mano Villarón que
que os grupos estão todos a salto de mata, não? Pero o Proxeta, sempre que fazemos o Proxeta, sempre reservamos a todos as salas, a rua, onde vai estar a pantalla, todo com um ano de antelação, sempre, desde o primeiro ano. Então, não sei onde está o salto de mata, não chamamos uma semana antes, necessitamos o tal sítio, ou a sala, ou não. Fazemos com bastante tempo para que dê tempo a eles de organizar-se, não? É o que passou este ano. Este ano, em uma roda de prensa de apresentação das festas de São Roque, não? Vou eu como jornalista a cobri-la e descubro que a Batalha das Flores, as carroças todas passam justamente por arriba do Proxeta, não? E é uma coisa que está programada por eles, não? E tenho que levantar a mão ao final da roda de prensa e dizer, mira, é um pequeno probleminha que é que passar as carroças por arriba da pantalla do Proxeta que está instalada em Redavinha e pela pantalla de Cine na Rua, que organizáis vosotros, que não é nenhuma iniciativa privada, é uma organização do próprio Conselho. Passavam as carroças por arriba da segunda pantalla, não? Que estava instalada na Rua Castelão, assim. E a última hora tentando arreglar, não? Então creio que falta um pouco, não é tanto o dinheiro, é um pouco o apoio, não? É o que falava Tonho, não é tanto quem me dê 2.000 ou 3.000 ou 4.000, não? Un pouco a vontade política. A vontade de fazer as coisas, de echar uma mano, ou de repente levantar o telefone e falar com, não sei, com a Xunta de Galícia ou com quem seja, abrir uma porta, ou pelo menos orientar, não? E falando um pouco do gabinete de comunicação, este ano tivemos um problema gordíssimo com o gabinete, que primeiro não nos imprimia os carteles e lhe pedi exatamente 6 carteles em formato A1, 6, não lhe pedi nem 60 nem 600, 6. E me disse, não, é que os carteles vossos levam muito negro e gastam muita tinta. Bueno. Le mando um e-mail ao gabinete de comunicação, não? Pedindo que divulgue a sus correspondentes meios de comunicação, avisando que está o Proxeta, que há um festival de fotografia, que traemos gente de Brasil, de Argentina, de Portugal, que há um festival em Vila Garcia, um festival internacional de fotografia que suele vir praticamente 80% dos fotógrafos de Galícia, e que vem muitíssima gente de Portugal a vê-lo, não? E me disse, num e-mail, me responde dizendo, não é o meu trabalho não é divulgar o Festival Proxetas. Bueno, vale. Qual é o teu trabalho, então, não? Então, bueno, o próprio Conselho põe pedras no próprio traballo da... Cuestión de vontade política e asalto de mata, as camisetas po ano, xa te lo aí apunto, que non se esqueza Gonzalo quere falar, porque vos tedes hipotecas e tal, pero vodes facer igual, porque vos peta, entón... Si, nós facemos igual, ou... Estou de acordo con Carlos, situacións, Luis Torio, Joan. Ben, pero vou contar unha cousa, eu quería estar hoxe a mañana aquí, pero non pude, estaba no hospital. E me vine no hospital para aquí ahora, por así que vou dicir unha cousa que non la dixe nunca públicamente, pero hoxe teño que decir. Tacho o micro. O Antón. terceiro premio de poesía máis importante de Galicia é o premio Fermín Mouzabé. Da cal, eu fui presidente do xurado desde a súa creación hasta hoxe. Tiña que haberse convocado o ano pasado. Non se convocou polas eleccións. Ahora se Gracias, Laura. Non se convocou polas eleccións. Moi ben. No mes de xaneiro, non, no mes de dezembro, comuniquei ao alcalde e a esa señora que era concellara de Cultura. Comuniquei que este ano tocaba convocar a forza o premio. Bueno, e que non hai cartos. Hai 3 premios en Galicia
que eran os mellor considerados da poesía galega, o premio de Caixa Nova anual, o premio Esquío en Ferrol e o premio Fermín en Vilagarcía. Este ano non se convocou. Pero como non hai tantos, se na última edición deixamos de ser, e por tanto ten que haber aí a cantidade para pagar o premio. Aí non aparece. Ben, estamos todavía esperando que ao mellor recuperemos o premio, porque de logo, e vos digo con claridade, non é solamente o reconhecimento de todo o mundo, o sea, a un premio ao que acuden unha media de 70 ou 80 poetas de toda Galicia, sobre todo xovens, e con unha caridade que sacamos a xente, pois bueno, como David Souto, por exemplo, como Yolanda Castaño, sabemos que hai unha realidade tremenda. Isto é a ineptitude, a inercia, a ineficacia do Concello de Vilagarcía no tema da cultura. Eu estou esperando que o señor alcalde me chame a cultura. Ben, Gonzalo. Aí queda, porque a veces, cando se plantexaron estas xornadas tamén se falaba un pouco, hai un tema, se comentaba moito tamén un concepto que era un concepto na mesma palabra deserto, non? Dicían que Vilagarcía saiu varias veces, tal, que isto é un deserto cultural, que non hai moito, bueno, estamos vendo que non é tal, non? Que hai cousas, que está facendo moitas cousas, o problema ao mellor, segundo, é se entre todos podemos sumar, canalizar para poñer un pouco en valor e sacalas, pero bueno, fala Gonzalo do premio Voz Abrei, pero tamén estou recordando, por exemplo, o Festival Liceo Casino, que é o segundo máis lonxevo do Estado, quer dicir, eso temos aí, parece que non, o certamen audiovisual, temos aí un diamante sen explotar, é dicir, isto se o collen os cataláns, hoxe, bueno, eles fan xiches e fan historias con moito menos, e de feito, hoxe en día o único festival do Grupo A que hai no Estado é San Sebastián, é un festival que naceu exactamente igual que o Festival Liceo Casino de Vilagarcía. Foi un festival concebido para dinamizar o turismo local en San Sebastián, exactamente, analizando un pouco outros festivais, era o mesmo, teña a mesma concepción inicial, quere dicir que hai pouso para poder montar e poñer cousas no mapa. Ahora, como facemos? Pois eso, se nas institucións e se desde o punto de vista político non se quere, pois ao mellor igual hai que montar esa zona aberta de poñerse un pouco a xitar un pouco isto, non? Bueno, eu aproveitaría, porque están estos mendas aquí, aproveitar un pouco para tirar deles, non? Porque este ten un presuposto tamén de 3 pares, e o outro ten un presuposto máis cativo, e depois hai xente que non ten presuposto. Entón eu creo que sería interesante pois que tamén tirades un pouco e preguntar por aí alguna cousa. Non só polos orzamentos, sino tamén polos proxectos de... Posso falar un poquitinho despois? Andrés, alguna cousa por aí? Non des acaba de chegar, non? No, solo un agregadito. Vilagarcía fai 2-3 anos é a capital fotográfica do eixo atlântico e deveria vir para Vilagarcía também a fototeca do eixo atlântico, não? Que era uma das propostas para a famosa casa do Dr. Caruso, não? Que se ia transformar na fototeca do eixo atlântico e na casa da memória, não? E um pouco Ratón, quando levou este projeto ao eixo, levou muito com o tema do Festival Proxeta, não? O Festival Proxeta foi um pouco o catalisador de que Vilagarcía se transformara na capital fotográfica do eixo atlântico, que não é qualquer coisa, porque o eixo atlântico está o Porto, está Lisboa, está Santiago, está Vigo, Coruña, não? E que sejas a capital e não fagas nada por isso, pero nada, não se moveu nada. E que na Casa da Memória agora se instale a FASAL, que é a Associação de Alzheimer, não? Que creio que necessita um sítio também, claro. Pero é um pouco essa memória, desmemória, não? E quedar aí num limbo, não? O tema também da fototeca e do eixo atlântico, não? Seguro. Hai dúas aí, Antón, sí. Hai dúas, iso. Hai outra vez?
Sí. Dalle. Dalle. Tes voz. Mira. Quería preguntar, a ver, soy parte del equipo de un festival que no es en Pontevedra, que es la pasada. Nada, que soy parte del equipo de un festival que no es en Pontevedra. Y es un festival anual y parte de nuestro presupuesto no va destinado a programar, sino que va destinado a suplir gastos que deberían venir del Concello de Coruña. ¿Cómo? Entonces, mi pregunta es... De Concello de Coruña. Sí. Fais en Pontevedra? No, que no es en Pontevedra. No. Entonces, nos vemos con que tenemos que conseguir un presupuesto que no va entero a lo que es el festival, que es a pagar a los autores, que es a pagar las obras, que es a programar, básicamente. Entonces, quiero preguntarles a vosotros si en qué medida os pasa que el presupuesto que tenéis que conseguir vosotros va a suplir lo que debería venir de otro lado y no va enteramente destinado a programar. ¿Cuál es el porcentaje de ese presupuesto que va entero a realmente lo que es el evento, ¿no? Que es a pagarle a los artistas, que es a pagar las obras y que es a programar? No sé. En nuestro caso, o sea, vamos a ver, si el festival cuesta 400 o 500.000 euros, depende, ¿no? O sea, y el concello pues aporta 60, pues esos 60 pues van a pagar cosas, pero no mucha cosa. Pues para ayudar un poco, pues a lo mejor a campaña publicitaria pero vamos, a lo mejor un artista ya te come todo ese dinero, dependiendo un poco. Claro, porque es que nosotros nos vemos con que parte del presupuesto que tenemos es para cosas que tendrían que estar pagadas por el concello. Que tendrían que estar pagadas. Como un tendido eléctrico, por ejemplo, en el sitio donde lo vamos a hacer. Vale. A ese nivel. Entonces te ves con que el dinero que tienes en el bolsillo no es tal. Y ese presupuesto que conseguiste durante todo el año tampoco va a ir para lo que estás programando. Ya. Claro, pero que a produción o que ten, Claro, eso, con las cuestiones, o que non se ve, non? Claro. O que non se ve, que parece que non costa, pois ás veces... É que a veces costa máis unha produción incluso que os artistas. A produción todo o que é o evento, o sea, no noso caso, por exemplo, escenarios, carpas, electricidade, eso, pois, que vou dicir, publicidade, infinidade de seguridade, infinidade de pues, a mellor costa máis a veces incluso que moitos artistas, non sei, entre os costos fijos entre producción o que publicidade son 180.000 euros. É que entonces despois vai variar, digamos, os artistas que traigamos para a actuación, pero eso son gastos fixos, non? Claro, que quizá la aportación del concello podría venir por ese lado y tener después más dinero para realmente... Ya, pero el concello te aporta una cantidad y... Bueno, te aporta una cantidad y cuando cobras esa cantidad, claro. Evidentemente, tú primero haces el evento, paga todo y luego... Bueno, Xavier, estamos fora de tempo, non? Sí, casi, bueno, temos aí tres mans, dámoslle rápido e vamos, vale, entón. Bueno, eu farei unha pregunta para unha resposta concreta, Óscar. A pregunta vai ser a outra para todos, que é a seguinte: ainda partindo da realidade que son os 4 eventos, digamos, totalmente diferentes, Cultural non ten nada que ver con Proxecta, Festival do Norte non ten nada que ver con Revenidas e, por tanto, son totalmente diferentes. Pero a pregunta é, imaginemos unha situación de vacas fracas en donde as institucións non vos dan cartos. O único que vos poñen é a disposición pues, espazos públicos a vosa disposición. Con eso sois capaces de manter o vosso proxecto ou non sería posible? E eu xa sei que Cultural, por exemplo, unha fonte de financiamento ven a través das empresas do sector cultural que se instalan ali, que pagan unha parte de, digamos, por exposición ou por stand, ou chamai como queiras, ou que nas Revenidas venden sardinas, por poñer ou a
Pexa dos Rivera no... Sí, pero vamos, non sei o que realmente intenta... A pregunta é porque estamos fora de Sí, clase. sí, Sin eses cartos públicos, únicamente beneficiándonos do uso de espacios públicos, sodes capaces de manter o proxecto ou non? No, no noso caso sería imposible. Imposible porque tendríamos que endurecer a entrada moitísimo, porque a entrada pasaría de costar 30 ou 35 euros a costar 70 ou 80 euros. Entonces non penso que estén os tempos como para eso. E encima, o que explicaba antes, non? O caso de IBE tamén, que acaba de subir, non? Do 8 ao 21, 13 puntos. É que nos están recortando por todos os lados, non? Non sei onde queren chegar, vamos. No, si hubiera una ley de mecenazgo, sí, ¿no? Puedes ir a cualquier empresa y decir, mira, necesito esto, y esta empresa con este aporte económico desgrava impostos, ¿no? Pero me parece que no hay, ¿no? No existe eso, ¿no? Entonces el proyecto assim, sus 6.000 euros que fazemos o proyecto con 6.000 euros de dinero público, ¿no? Porque son 2.000 do Consello, 3.000 da Diputación, y este año pusimos a Portos de Galicia que nos aportó 1.500 euros, ¿no? Hacemos un festival de fotografía que a nivel mediático es bastante importante. O año pasado tuvimos 3 páginas en El País, tuvimos una portada en El País, ¿no? El proyecto salió una portada del País, en El País de Galicia, pero salió, ¿no? Revistas de cultura, revistas de... o proxecto mediáticamente funciona moitísimo, non tanto como o Festival do Norte. Bueno, todo se andará. Pero sin esos cartiños, que son moi poquitos, es complicado, porque ya intentamos dar o saltito a iniciativa privada, ya intentamos este ano, pero a das 4 ou 5 portas que petamos, e era moi pouco dinheiro, 1.500 euros. Que pedimos a Condes de Albarei, a Martín Kodax, tamén aquí Conservas Porto Mar, aquí que tamén 1.500 euros, tampouco non é tanto, ¿no? Pero bueno, é complicado, Pasamos aquí. É unha pregunta bastante complicada, eu diría que se pode facer, pero tirando moito de imaginación, sobre todo, pero dicir que nós nin disfrutamos de instalacións públicas porque nos pagamos tasas portuarias, que donde foi Avenidas do Porto de Vilaxoán, e sobre todo faríamolo se houbera unha transparencia a nivel de axudas de todos os lados. É dicir, acaba de dicir Roubiña que a Diputación lle deu 3.000 euros, se presentouse nunha base na competición, nun concurso competitivo público, donde me presentei eu, el sabe canto lle deron e a Diputación non fallou. Que pasa? El falou con Louzán, igual que falou outra xente, todo para atrás. Igual que no Concello de García. Kofi Annan. Igual que pasa en Vilarcía, el lle dan 25, a mí me dan 6.500, el lle dan 2, pero tampouco sabemos un baremo claro. E despois que hai comparacións que son odiosas, as Revenidas con todos os artistas que veñen ten 6.500, en cambio Mario Vaquerizo e Celtas Cortos cobraron Vilarcía os 47.000 euros. Claro, todo ten unha vara de medir. O equipo que ahora mismo organiza el Culturgal levamos 2 anos, cando nos chegamos a participación da Xunta no orzamento era do 90%, ahora está no 60% aproximadamente. A día de hoxe sería imposible. É dicir, outra cousa é que se plantexase unha estrategia a medio e longo prazo. En calquera caso, tampouco creo que ese é o camiño, non? É dicir, a desaparición das axudas públicas, porque se desaparecesen as axudas públicas de todos os demais sectores e nos fóramos o único sector que está con axudas públicas, pois vale, me sentiría moi culpable, non? Pero neste caso, é dicir, eu non sei por que o sector cultural, somos parte de culpables, non saca un estudio de realmente cal é a aportación pública a sectores, moi diversos, que, xa non falar da banca e tal, pero, o naval, o automóvil, o tal, que tamén son importantes, pero probablemente o sector cultural non precisamente, falo de empresas, industrias culturais, non é para nada o máis subvencionado nin o máis apoiado. E ao final é un discurso un pouco perverso que teñen, non? É un pouco de que nos sintamos culpables de administrar recursos públicos que aparte creo que os xestionamos de maneira máis eficiente que moitos outros sectores. Alá, que veía un par de Camba e estas dúas finiquitamos. Está Xavier aí cortando. Ramón. Eu quería comentar que moitas veces cando estaba escutando cando falaba de aproveitar recursos
Home, eu teño unha pouca experiencia de fai moitísimos anos, desde logo está como moi perdida xa no tempo, non? Pero quería referirme á ausencia de aproveitamento dos recursos que se ten o Concello de Vilagarcía. Quizás o mellor porque os gobernantes actuales non saben aproveitalo, pero quizás tamén porque os ciudadanos non coñecemos como aproveitalos, non? Refírome, por exemplo, ao aproveitamento das casas de cultura, e concretamente o noso Gallás, que é a casa da que falabades agora mesmo, Carus. Dr. Carus. Da casa do Dr. Carus, efectivamente, que é o Gallás nos de Vilagarcía, que non sabemos para que vai a valer unha palabra. Pois as casas de cultura hai en todas as parroquias casi, que eu recorde en casi todas as parroquias. En casi todas as parroquias había asociacións, en casi todas as parroquias había grupos de cultura, de teatro, de bailes, de todo eso. En casi todas as parroquias había horarios para poder compaginar eso, poder facer exposicións e todo ese tipo de cousas. Eu non sei, porque desvinculei-me moitísimo do Concello, de todas as actividades que se fan no Concello, e desde logo, coa Concelleira de Cultura que houbo, é fácil que desaparezca do mapa e non queira saber absolutamente nada de nada. Bueno, eso tamén era... Pero o que sí eu os diría que retomásemos en serio os que temos interés, os que estamos aquí sentados, que retomásemos en serio a exigencia de que as casas de cultura volvesen a ser puntos de reunión das asociacións, que non deixésemos que eso caia en saco morto e que sea solamente para as asociacións de montes ou para as asociacións de mulleres, que ao final desapareceron todas e quedan 4 señores ou 5, desgraciadamente, nalgúnas asociacións e noutras xa ni siquiera quedan as asociacións. Isto é un grito, xa non hai ni siquiera unha explicación aquí para vos, para que entendo que dirades. Claro, que xa decís tamén, estamos falando de cultura, estamos falando de traballo, No, Ramona, si esta mañán falouse incluso eso, precisamente, decías de facer os públicos, non? Pero agora mesmo estabas tamén falando de poder axudar con outro tipo de cousas que non se ten precisamente cartos. Eu creo que tamén unha das cousas que pode axudar é encontrar lugares onde reunirse. Por exemplo, esta asociación que se quere formar agora. Moi ben, pois collemos, aí o secretario Héctor está aí tomando nota. O tema está aí. Camba, rematamos, Eu quería tratar de que tenemos claro unha situación moi curiosa que se produce entre a maior parte das actividades culturales, que se chega a misturar o que é unha empresa cultural, o que é un dinamismo cultural e o que é un actor cultural. Eu penso que en esa mesma mesa hai dos representantes de empresas culturales, as cuales, con os meus respetos, teñen que defenderse como empresa, porque como tales teñen que supervivir, digamos, o seu proxecto de vida, o seu proxecto de vida cultural, tendo en conta de que as outras empresas de outros ramos tampouco van a pedir a chamar todas as portas para decir que queren subvencionar a súa actividade. É un tema que non é desta mesa, que se dá, é dicir, se chega a misturar completamente esos conceptos, que son conceptos absolutamente diferentes. É dicir, un análisis, posiblemente unha actividade como cultural, posiblemente, é dicir, ten un proxecto empresarial que desarrolla unha actividade como unha idea, que esa idea desenrola, e para desarrollar esa idea precisa, ao mellor inicialmente, máis axudas, pero en un momento determinado, ou ben se presentan as contas de ingresos e gastos absolutamente transparentes e públicas, ou senón, dice, oye, que non cheguei, que non fui capaz de cubrir este gasto para facer esa actividade que fixe, ou dimensionada de unha forma axustada para que non se produzca esa necesidade de subvención, porque senón a conclusión é moi grande. É dicir, é unha empresa cultural, pode ser unha empresa cultural do
mismo que unha produtora de cine, o mismo que decir, Evidentemente. non fai falta, o tema de solución que esa palabra máxica, extraña, sobre todo, como non se está aquí nos Reyes Magos, os demais non van todo ese tipo de cousas precisa un análisis personal, un análisis, como decía algunos ponentes esta mañana, un análisis de que quero, hasta onde podo chegar, con os propios medios, hasta onde podo chegar, emocionarme, hasta onde podo chegar. Porque, por outra banda, aquí houve casos de García, sobre todo os casos judiciais, é unha cousa bastante importante para mencionar, donde sí existió completamente, digamos, unha certa filantropía que chegou a facer posible que se fixeran exposicións, que se fixeran salas, que se fixeran actos, que se fixeran concertos. É dicir, eu vou citar algo cercano, porque onte, o mellor Cachuvas, pois volveu de novo susto, fai uns anos, como a semana seguinte, as navidades seguintes das chuvas, o máis tarde, organizaron unha serie de concertos, unha serie de actividades na rúa, unha serie de historias con locales activativos que utilizaron a cidade con coste cero, e sobre todo con beneficio cero, que era o máis importante. Entón, por qué? Porque non había unha industria cultural que necesariamente tiña que sustentarse con esa actividade. É dicir, aí establecese confusións e a nivel de colaboración e o nivel, sobre todo, da revolución que hai que facer para poñer a cultura por diante, porque é onde ten que estar, por diante, vai ter que ver con prescindir do concepto empresarial, se un quere facer, decir que é, digamos, vai aportar todo o que ten, ou se non, ao contrario, estruturar a súa empresa, pero non pedindo as portas e, de alguna forma, retraendo a outras actividades culturais que non teñen ese concepto de cultura, de industria, perdón, retraéndole eso. Bueno, dalle e rematamos, é que hai moito aí un debate. Mira, o que facemos, damos pasos sin mesa, Marcos, e logo eu creo que vamos ter un oco grande, porque vamos tratar precisamente estes temas, non? Vais a facer que senón se nos vai un pouco de madre a cousa. De respostas e como vai ser todo moi rápido, vale, é breviña, sí. As empresas chamadas asociacións culturales movidas polo tema da cultura, chamadas empresas, se non poden recibir, falamos de cultura sempre, non poden recibir axudas e non teñen por que ser precisamente económicas. Pero podemos ser repetidamente xa aquí de que podía ser como se un tendido do cable da luz, un palco, bebida. Si eso non se pode levar a cabo a través de axudas, despois de ter que quedar dando os bancos, ter que quedar os bancos, non sei cantos miles de millóns, a título inderido, non sei cantos centros de millóns, para poder despedir obreros e eles podan levar os seus coches para outros países eu non estou de acordo para nada. Eu non digo que non se poda pedir, eu digo que cando unha industria, o sea, unha actividade confunde ese concepto de industria cultural, es decir, de vivir a conta de facer esas actividades culturales, que non é no, perdón, hai xente que sí que non estou falando deste... Pero, bueno, eu podo intervir esa que ten micro. Claro, xa para rematar, a ver, sí. Claro, é que... Claro. Desde o punto de, bueno, un pouco por responder tamén, ¿no? No caso de Culturgal, por exemplo, que é unha asociación sin ánimo de lucro, que o seu objetivo é visibilizar a produción cultural galega. De feito, colgamos todos os anos na web as contas e poden ser ver e tal, entón non é realmente unha empresa que o promove. En calquera caso, a maioría de xente das industrias culturais, e sobre todo as problemáticas que se están a vivir últimamente, é porque a administración nos contrata servicios que está obligado a dar á sociedade e nós realizamos as empresas realizan un traballo, é dicir, creo que é tan bueno, non é motivo de vergonza igual que se contratan a alguén para realizar unha carretera ou alguén para instalar, pero bueno, pero bueno, é dicir, hai como unha imaxe perversa de que se che paga unha administración por facer un traballo no sector cultural, vives a costa, que é unha terminoloxía que utilizaches, por exemplo. A mí me parece unha visión bastante perversa tamén. Porque foi unha forma de explicar, porque tampouco creo que se me había entendido ben. Lo que quero decir é que estamos misturando industrias culturales, es decir, unha compañía de teatro de industria cultural. Bueno, profesional, sí, profesional, sí, amateur non. De base, eu creo que son cosas moi diferentes. Claro. Estamos falando
Estamos misturando cousas, e non é bo. Non é bo misturar. Bueno, esta mañá xa saliu tamén o pouco o debate, ¿no? De dos niveis, de todo eso e tal, pero bueno, estos tamén son, eu creo que hai que un pouco converxer, e isto xa é teoría dos líquidos, que ahora vamos a falar ahora de como está todo evoluindo. Bueno, damos hora, Marcos, vamos ter ahora unha mesa pequena, rápida, e logo xa seguimos o debate, que además vamos a, bueno, a levar estos temas. Está Xavier aí desesperado. Nada, moitas gracias pois aos 4 por participar. E vamos dicir altruistamente que dicir estas xornadas que Antón comentou esta mañán, pois Sergio vende Arteixo, cada un vende un sitio, pois bueno, pois tamén un pouco cada un de nós está facendo un esforzo por estar aquí no outro sitio. Creo que non ninguén está remunerado desta historia, aparte das cañas que nos tomemos. Bueno, Andrés está sintindo, que dice que despois ao mellor Andrés ten o detalle de darnos unha caña, pero quero dicir que estamos un pouco nesta historia, vale? Damos a Xavier Paz a seguinte mesa, veña, un aplauso.